Ola, boas. Neste tutorial imos traballar os aspectos básicos dunha publicación en Blogger. Abriremos o noso navegador, buscaremos Blogger nas aplicacións de Google. Se non nos aparece neste panel principal, lle daremos a máis e accederemos ao noso blog. Unha vez dentro, iremos a nova entrada, crear unha nova entrada. Ben, o máis básico aquí, título da entrada, é dicir, o título co que nos vamos a co que nos vai a aparecer a nosa publicación. Por exemplo, vamos facer Fina Casal de Rei. Aquí pois escribiríamos o texto que nos interese que apareza dentro desa entrada. Pois, por exemplo, vale. Unha vez temos o texto, este texto se pode formatear, é dicir, podemos darlle determinado formato. Non é un formato moi amplio porque Blogger o ten un pouquiño limitado, pero si podemos facer algunhas cousiñas. Por exemplo, cambiar o tipo de letra. Nesta F de fonte nos permite cambiar a letra. Por exemplo, Arial, Georgia, Times, etc. Sempre que nos queramos cambiar a letra, temos que ter antes seleccionado. Se nos queremos cambiala e non seleccionamos, non se producirá ningún tipo de cambio, como podes ver. Ben, tamén podemos cambiar o tamaño. Por exemplo, pequena, máis pequena ou máis grande. Vale. Podemos determinar tamén se queremos que a letra que aparece na entrada forme parte do encabezado, subencabezado, encabezado secundario ou normal. Esta, digamos que é a opción máis utilizada. Aquí modificaremos a letra. Podemos pola en grosa, cursiva ou suliñado. Se queremos tachar unha palabra, lle daremos a esta ABC que aparece tachada. Nesta A modificaremos a cor das palabras, por exemplo, vermello. Ou se queremos resaltar algunha palabra, lle daremos a este rotulador, color de fondo do texto. Por exemplo. Ben, ahora chegamos a este apartado no que nos atopamos cunha opción que é o enlace. O enlace ven ser un hipervínculo, é dicir, nos a través desta opción podemos facer que unha palabra, unha foto, un icono, calquer cousa, pinchando nel, nos leve a unha determinada página web ou a un determinado enderezo. Se eu, por exemplo, quixera que cando pinche na palabra escritora me leve pois a página web de Fina Casal de Rei, buscarei a súa página, copiarei o enderezo, virei aquí a entrada, selecciono a palabra e lle dou a enlace. Lle damos a pegar e lle damos a aceptar. Unha vez feito, cando nos publiquemos a entrada, automáticamente o pinchar na palabra escritora nos levará á página de Fina Casal de Rei. Vamos comprobar. Lle damos a ver blog e comprobamos como cando pinchamos nos leva directamente a súa página. Volvemos á entrada
aquí ao lado nos aparecen dous iconos, un para fotos e outro para vídeos. Funcionan exactamente igual. Se nos queremos insertar, por exemplo, unha imaxe, nos vai a dar distintas opcións, que a poidamos subir nós do noso propio ordenador ou dun pendrive, dentro do propio blog, desde os álbumes de Picasa, dentro do teu teléfono ou incluso pois outras opcións como unha cámara web. A máis sinxela de todas, pois elexir un arquivo, perdón. Eu, por exemplo, se teño aquí unha imaxe de fina, lle damos a abrir, nos cargaría a imaxe e lle damos a engadir. Unha vez temos a imaxe de Fina Casal de Rei, podemos determinar o tamaño. Para iso, como sempre, hai que seleccionar a imaxe. Pode ser pequena, mediana, grande, esta grande ou o tamaño orixinal. De acordo? Se eu quixera que, por exemplo, esta imaxe tamén fora un hipervínculo, un enlace o igual que o era a palabra escritora, debería facer exactamente o mesmo que fixen con esta palabra. É dicir, selecciona a imaxe, lle damos a enlace, a primeira vez non vos vai a funcionar, isto é un problema de Blogger que leva anos sucedendo, lle damos unha segunda vez, volvemos a darlle a enlace e agora pegamos o enderezo que tiñamos da página web de Fina Casal de Rei. Lle damos a aceptar, actualizamos e imos ver o blog. Ahora, cando eu pinche na imaxe de Fina Casal de Rei, automáticamente me levará a súa página web. Aquí está. Volvemos á entrada. Ben, nesta opción nos inserta, digamos, un salto de línea, é dicir, para pasar dunha línea a outra podemos establecer un marxe, unha fronteira. Esta outra opción, esta outra pestana, nos permite determinar a alineación do texto. Pode ser unha alineación á esquerda, pode ser centrado, alineado á dereita ou xustificado. Se nos quixéramos facer unha lista, temos dúas opcións. Unha lista numérica ou unha lista con viñetas. Se quixéramos introducir unha cita, lle daríamos aquí, nos permitiría pois escribir, e se quixéramos anular, digamos, todo o formato que levamos feito na publicación desta entrada, seleccionamos esta opción e volveríamos, digamos, á situación inicial. Temos unha última opción aquí, que é un ABC, que é un corrector ortográfico. No caso de que queramos que pasar o corrector, lle daríamos nesta opción, seguramente nos determinará erros porque está en galego e ahora mismo non está configurado